todo é un gran descubrimento, unha cousa fantástica. Eu era así. Pero fume apagando. Debe dar moito traballo ter un amante. El botouse en riba dela e fíxolle sentir o vigor do seu pene. Como se xusto agora tivese a oportunidade real de decidir quen son eu. Se cadra xa podo ser a boa da Wonder Woman. Anai. Mellor Anai. Hola chicos, soy mamá, soy Sam. Ya sé que van a estar durmiendo por el cambio de las horas. Que podo desexar? Pero como que tes que pedir permiso para desexar, estúpida? Unha superheroína que defende a paz, a xustiza, a verdade e o amor.